Hola parroquia, nos vamos para España. Contame, Francisco de Aloeira, ¿qué te parece o París? París precioso, una cosa, un tráfico fluido, unhas circunvalacións, ninguna rotonda, non teñen apenas rotondas en Francia, non teñen apenas, creo que exportaron todas as rotondas a España. Unha cousa, ningún camión, naide máis rápido que outro, todo o mundo respetando os límites, as carreteras ben marcadas e ben asfaltadas. Precioso, precioso París. E as aforas, bueno, as aforas de París son unha cousa que se pode comer no suelo. Que che pareceron os mercados locales? Oi, é o mercado? Bueno, e os GPS de Skoda? Son a hostia os GPS de Skoda. Mándante todo circunvalando, non te meten polo centro, por un mercado todo cheo de xente, de puestos, nada, todo moi ben. Perfecto, vai o viaxe e vamos.